estudiaran unha carreira. Que non tuveran que ir logo como seu pai por mundo adiante. Eu incluso cando xogaban tanto ca pelota e non sacaban a pelota dos pés e tal, tiñan sempre, bebían moito, e dicía eu, alá para min, pois nin van a ser unha cousa nin outra. Iso era o medo que eu tiña. Os anos demostraron que o medo de Pepe e Lola era infundado e que os pequenos tiñan madeira de campións. A sala de estar da casa paterna é un pequeno museo dunha traxectoria triunfal que, en Embargantes, non cambiou a forma de ser destes rapaces. Tímidos sempre foron. Eu penso que Fran un pouquiño máis que José Ramón. Fran incluso, pois andaba sempre logo ao dele. Si, tiña amigos, que conste que tiña amigos. Pero, claro, andaba máis ao dele. Logo, incluso, teñolle dito, filliño, si que era saludos, porque non saludos veciños, porque non era moi falador. José Ramos era un pouquiño máis falador. Besos moi sencillos, moi normales. Para min, desde logo, para os pais son, bueno, uns rapaces estupendos. Se xogan o sábado, o domingo están na casa ou así, logo, veñen á casa logo. Moitas veñen para cenar, outras veces logo, outras veces veñen o domingo pola mañá logo. Se gustes manter así? Sí, veñen a menudo. As vacacións botan aquí na casa tamén. Nunha desas frecuentes visitas, estes rapaces triunfadores, pero con sona de gastar os cartos con sentidiño, deronlle unha sorpresa que os pais non agardaban. Que les dicían que o outro que era vello, que tal, e cual, logo, sempre estaban aquí xa. Eu quería cambiar e dixen eles, no, espera un pouco máis para diante. Esperamos, hasta que despois chegaron aquí con el, o de comprar o día dos enamorados, non? O día 14 de febreiro. Sí. Que eles non nos dixeron nada que nos iban a comprar un coche. Sí, un exemplo moi grande. Porque incluso aquí, á conta de José Ramón e Fran, hasta incluso moitos chavales, os chavales todos, andan con aquela ilusión de xogar ao fútbol, de andar ca pelota e todo. E iso vale moito. Son mitos, non? Porque, que non diría que un veciño teu fora un gran xogador como son? Fran e Xosé Ramón son os novos ídolos do Barbanza, un feudo tradicionalmente celtista no que agora pisa máis forte a paixón compostelanista e deportivista. Caso insólito é a peña deportivista Hermanos González Pérez de Ribeira, que non mudou o seu nome, malia que agora os irmáns defendan cores rivais. Tratamos de facer unha peña en homenaje a estos rapaces porque, vamos, aparte que é un orgullo que aquí neste pobo salan dúas figuras como eles, de nivel de Fran e José Ramón, pois facerlle un pequeno homenaje polos pais, pola familia, son unha xente maravillosa, e eles creo que son uns fenómenos. Dende sempre, pois, a afición dali do Barbanza quizáis fose máis do Celta. Sin embargo, pois, a raíz de que tanto meu irmán como eu, pois, viñamos aquí po Deportivo, pois, a xente, pois, non sei, vivía un poquinho máis os colores do Deportivo. E, bueno, ahora que cambiou de equipo, pois, eso, por lo menos, eu noto bastante, non? Que hai moitísima xente a favor do Compostela do que antes había. A afición está moi dividida en ese aspecto. Desde que nacieron, todito lo cambiaron, hasta la tristeza desapareció, y los días negros los veo rosados, porque su sonrisa quita mi dolor. Ay, mis hijos queridos, que lo bendiga Dios. Ahora leva un pouquiño máis difícil. Levaba mellor antes cando estaban xuntos. Pero agora non sabes para que lado vas a tirar. Yo quiero que te preocupes por darle una educación. Mis hijos queridos, que lo bendiga Dios. Y para que yo ande bien por la calle, cosa buena, tú tienes que andar hasta sin pantalón. Mis hijos queridos,
O encontro entre Fran e Xosé Ramón imposible onte sobre o céspede de San Lázaro.